todos os que nos estades seguindo nesta edición tan particular dunha feira que se consolida hoxe na súa segunda edición, a Feira das Mulleres Emprendedoras de Compostela, e que este ano decidimos, moito antes de saber que íbamos a ter que facer este evento nestas condicións tan particulares, a dedicar á economía social e a innovación social como unha fórmula moi acaída para o emprendemento feminino. Cando escollemos este tema, facíamolo dende a reflexión de que as motivacións que levan as mulleres a buscar modelos de emprendemento alternativos ao traballo por conta allea moitas veces ten que ver coa necesidade de conciliar a súa vida profesional con unha vida personal que pasa por afrontar as necesidades dos coidados, dos seus maiores, dos seus menores, pero tamén por ese ancello de quedar na terra, de fixarse na poboación e nos espacios locais que as viron nacer e que as viron medrar. Esa reflexión hoxe, despois de todo o que vivimos coa crise do COVID, casi que parece máis necesaria que nunca. Hoxe temos aquí acompañándonos a 5 mulleres que constituyen un moi bo mapa do que ven a ser ahora mismo a economía social en Galicia e sí que me gustaría que compartisen con nós a súa visión sobre esta cuestión, como ven elas a relación entre o emprendemento liderado polas mulleres e os distintos modelos de economía social que teñen presencia en Galicia. Voulle dar a palabra en primeiro lugar a Alba Paz Boubeta, a subdirectora xeral de Economía Social da Xunta de Galicia. Moitas gracias, Alba, por acompañarnos e se nos podes achegar a túa visión. Enhoraboa por ter sido capaz de manter esta convocatoria nestas condicións tan complicadas. Hai que seguir facendo cousas e seguir amosando o bo facer, ademais das empresas que nos rodean e que nos facilitan un pouco a vida. Antes de toda esta situación, cando xa aparece outra época, verdade, e era hai uns poucos meses simplemente, para falar do que supón a economía social e de como reflicte o momento no que vivimos, empezaba a falar moitas veces das novas formas de comunicarnos, das novas formas de relacionarnos coas empresas, do proceso, da evolución que estamos vivindo para pasar dunha sociedade, un mercado moi estructurado no que a relación entre cliente e empresa é, digamos, moi ríxida, a outro tipo de relación no que é moito máis dinámica. O empresario, o dono do negocio que quere vender un produto, non simplemente pode poñelo a disposición para que o cliente acuda a él, sino que se entabla un diálogo a través das redes, dos instrumentos digitais, pois moito máis fluido, e o empresario ten que adaptarse. Ademais desta forma que facilita moito a colaboración, agora atopámonos coa necesidade de volver a impulsar, de volver a reforzar e a creer no que temos máis ao noso arredor, sin olvidarnos das ferramentas que nos facilita o mundo digital. En toda esta realidade cambiante, as empresas de economía social reflicten uns valores, teñen uns valores que unha forma de traballar que lle permiten adaptarse a esta situación nuns términos de máis fortaleza, porque se está, digamos, no seu ADN. Unha destas valores é o de democracia participativa, no cual, gracias a cal, todos e todas teñen o mesmo peso, a mesma capacidade de decisión e non hai ningunha persoa que este por riba de outra na toma de decisións. Isto, para o emprendemento das mulleres, para o traballo das mulleres, é unha base importantísima, porque, a pesar de todo, na economía de mercado ordinaria, aínda siguen tendo máis difícil para acceder a postos de responsabilidade ou para, digamos, deseñar as empresas de forma que respondan ás súas necesidades. A economía social
ten as persoas no centro de todo, é dicir, o capital é un medio para satisfacer as necesidades dos seus socios, dos seus clientes, dos seus usuarios, e é a forma de que as mulleres ou persoas que normalmente o teñen un pouco máis complicado para que o mercado lle responda ao que queren, pois poidan ver as súas necesidades cumplidas. Moitas gracias, Alba. Presento vos a Mercedes Vázquez Bertolomeu, que ven en representación da Asociación de Empresas e Sociedades Laborais de Galicia e que ademais temos a sorte de que é unha emprendedora local aquí en Compostela coa súa iniciativa de historia, coa que tivemos a oportunidade dende o Concello de Santiago de colaborar en numerosas ocasións. Mercedes, cando que irás? Hola, bo día. Eu tamén quería dar as grazas por ser quen de levar isto adiante, non? Principalmente porque eu estou no convencemento, tanto sobre todo pola miña experiencia personal, que precisamos ter elementos que nos den a sensación de certa normalidade. É unha cuestión de saúde mental, basicamente, social e individual, non? Ainda que sexa coa máscara, no streaming e tal, non? Como decías, non? Eu veño en representación das sociedades laborais, que é un tipo de empresa, digamos, pouco coñecida, que pode resumirse en que somos sociedades mercantís como outras, como Acciona, como calquera corporación, grande, pequena, mediana, coa diferencia de que o capital é propiedade das persoas que traballan nelas. Todo isto, ademais de certos beneficios fiscais e sociais, un deles que non é despreciable nestes tempos é que estamos no réxime xeral da Seguridade Social, porque somos xente traballadora por conta allea, por conta da propia empresa. Pero, este feito... Gracias. Este feito de que a propiedade estea en mans da xente que traballa fai que o funcionamento sexa democrático e a toma de decisións é pola propia xente que está traballando cada día en cada momento. Iso ten un impacto bastante importante no que é na nosa vida como persoas. A hora de falar, podemos falar da participación das mulleres no mundo empresarial, pero tamén podemos falar, por exemplo, de xente con outras capacidades. É máis doado integrar o que é a vida persoal, esta cousa que dicimos na economía social das persoas no centro, no perfil de sociedade limitada, mercantil, estándar. Pois non sempre é así, e no noso, como somos nosas que tomamos as decisións, pois ao final é máis doado dar acollida a todo tipo de situacións persoais. Este feito de que nós tamén seamos as propietarias das empresas tamén nos leva a que, en xeral, se cumpla un lema que temos en AESGAL, que facendo empresa facemos país, no sentido de que temos porque somos xente que estamos nos territorios, nas cidades, nas vilas e tal, entón o noso compromiso coas comunidades que nos acollen polo xeral é bastante relevante, é un dos valores das sociedades laborais. Xa entrando no que é o tema do emprendemento femenino, vendo o perfil das sociedades laborais en Galicia, a min pareceme moi interesante que está como nos últimos tempos as sociedades laborais que se están conformando son, hai moitas conformadas por mulleres, ás veces algunhas son mulleres, como é a miña, ou por exemplo Animosa, que é un estudio de deseño que é moi coñecido, unha sociedade laboral, son só mulleres, e que están moi orientadas a sectores que son emerxentes ou dinámicos, como son os vinculados ao que é o mundo das tecnoloxías, o mundo da creatividade e, por exemplo, o caso da nosa, o mundo da investigación, que tamén algunha máis hai. E iso, vindo como vimos nós, que nacimos do tempo no que os traballadores e traballadoras das empresas industriais, das reconversións dos anos 80, fixéronse coas propiedades das súas empresas, tiñamos como un perfil moi industrial, e de servizos, pero destos tipo talleres de coches, como moi masculinizados,
Bueno, pois eu vexo que agora non só que hai como unha renovación que de feito, bueno, pois o que o propio mundo das sociedades laborais e a propia AESGAL pois ten dificultades para chegar a esa nova xente, non? Pero en cambio é como optimista no sentido de que xente que está en sectores emerxentes, xente nova con moitas ideas que fai pensar en que a nosa forma de ver a economía social ten futuro, non? Bueno, a mí gustame especialmente que sexan mulleres porque hai unha forma moi distinta de facer negocios, non? Que é outra cousa que tamén se pode falar, non? Sí. Cando faz cos señoros e cando faz entre mulleres, bueno, entre homes máis normais, non, digamos, ou máis modernas, non? E mulleres, non? Son formas de facer negocios que no que é o negocio en proximidade moi importante tamén, non? Moitas grazas, Merce. Esa última reflexión creo que todas pasamos por aí, ¿no? Ana Olveira, benvida en representación de Espazocop, aínda que Ana hai que agradecerlle tamén as cooperativas na que participa e sobre todo tamén a súa labor investigadora a nivel persoal. Cando queiras, Ana. Moitísimas gracias, Carme. Bueno, eu, como tanto Alba como Mercedes, quero agradecer ao Concello, á Universidade, a Women Emprende, a promoción económica, a Carme e a Eva, porque ao final tamén detrás das institucións están as persoas, non? Ou as institucións, as formas das persoas, que fora desquen de seguir adiante con esta iniciativa. Para min esta iniciativa recolle dúas cuestións que nesta ocasión que son fundamentais: visibilizar as mulleres que somos empresarias, vale? E tamén, por outro lado, visibilizar a economía social, porque a economía social en Galicia representamos preto do 10% do PIB, pero somos as grandes descoñecidas. Entón, poñer en valor estas dúas cuestións creo que é algo moi necesario e non sempre que non sempre as administracións e a universidade o ten en conta. Por iso, moitísimas grazas ás dúas e ás institucións. Despois, eu que veño en representación de Espazocop, da Unión de Cooperativas, que é unha unión de cooperativas relativamente nova, porque Espazocop nace no ano 2016, pero que recolle a tradición, recolle o facer de outras tres entidades que sí que xa son bastante máis senlleiras, ou sí que eran bastante máis senlleiras, como eran Ugacota, Sinerxia e UCETAC. Nós estamos, agora mesmo Espazocop está constituída por algo máis, un pouquiño máis de 200 cooperativas socias, que representamos máis de 4.000 persoas asociadas, onde a maior parte son mulleres. Somos mulleres as que formamos parte das cooperativas. Maioritariamente as cooperativas que forman parte de Espazocop son cooperativas de traballo, pero tamén cooperativas de consumo e cooperativas de outros eidos que non teñen que ver explícitamente cas cooperativas de traballo. E eu sí que vos quería comentar moi brevemente que son as cooperativas de traballo para empezar o debate, porque creo que nesta vontade de visibilización creo que é necesario explicar que somos, porque senón o debate moitas veces é difícil de leválo a cabo sin saber que significan, non? Os nosos modelos empresariais. As cooperativas de traballo son cooperativas onde maioritariamente os traballadores e as traballadoras son os donos da empresa, moi parecido ás sociedades laborais, pero no noso caso todo o capital ten que estar nas mans dos traballadores e das traballadoras. En Galicia somos un número maioritario de cooperativas agora mesmo, non tanto en volumen de negocio, pero sí en número de empresas, en canto a iniciativas empresariais. E o perfil dos últimos anos das cooperativas de traballo, primeiro, estamos en todos os sectores, o sea, é moi difícil identificar que hai un sector exclusivo de cooperativas de traballo. Podemos contar en Galicia cooperativas de traballo pois no eido industrial, no eido dos servizos, no eido do comercio, hostelería, turismo, en prácticamente todos os eidos todos os sectores productivos. Pero nos últimos anos, sí que cando falo dos últimos anos, estou falando xa dos últimos 10, 15 anos, incluso algo máis, o perfil das persoas que emprenden en cooperativismo é un perfil maioritariamente feminino. Somos mulleres as que emprendemos maioritariamente as cooperativas. E mulleres normalmente cunha
traxectoria empresarial importante, é dicir, mulleres que normalmente pois xa tiñan unha traxectoria anterior e que deciden en determinado momento, moitas veces se analizamos un pouco ligados a maternidade, ligados a cambios, é dicir, cambios nas vidas das persoas, e que deciden emprender ou montar o seu propio negocio. Isto tamén é curioso, porque sí que facilita o cooperativismo, parece que facilita os principios que temos no cooperativismo, que as vidas podan seguir e que as vidas das persoas sigan estando no centro das decisións, o cual é curioso. É dicir, profesionais que teñen pois unha ampla traxectoria, que moitas veces son profesionais recoñecidas noutro tipo de empresas, necesitan montar o seu propio negocio para que as súas vidas podan seguir. E eu creo que eso é unha reflexión das que temos que ter en conta. Somos empresas cunha gran resiliencia, igual que este evento, o sea, temos unha capacidade de innovarnos, de cambiar, de adecuarnos ás circunstancias, e eu creo que eso, para min, son as grandes características do cooperativismo do traballo e do cooperativismo agora mesmo. Moitas gracias, Ana. Vamos a seguir falando das dúas cousas. Quería darlle paso agora a Loli Calvo, que vende algo, eu antes falaba na presentación de que a economía social é unha maneira de vincularse á terra, e poucas cousas hai máis vinculadas á terra que o sector agrario, non? En representación da Asociación Galega de Cooperativas Agrarias, pero tamén en representación, como me comentabas antes, nese papel que xogas nunha asociación específica que ahora nos contarás, de mulleres en cooperativas agrarias, pois gustaríanos moito coñecer a túa visión. Vale, pois moitas grazas por convidarme a estar aquí, moitas grazas por levar a cabo iniciativas como esta, e, pois, como dicían as compañeras antes, non, que poñen en valor pois a economía social, pero tamén que poñen en valor o traballo da muller dentro da economía social. Eu, como dices, pois, efectivamente, veño en representación de AGACA. AGACA é unha cooperativa de segundo grado que está formada pois unha asociación de cooperativas agroalimentarias de Galicia, non? Pertenecemos a ela pois a gran maioría, non todas, pero a gran maioría, e por colocarnos un pouquiño en situarnos, estamos falando pois aproximadamente dunhas 200 cooperativas agroalimentarias en activo, pero estamos falando pois de unha capacidade de negocio, de facturación de uns 2.000 millóns de euros o 2019, non? Falamos de preto dunhas 36.000 persoas entre socios e traballadores directos das cooperativas. Creo que é un volume importante, e que dese volume importante, pois, aproximadamente un 50% somos socias, somos mulleres. Evidentemente, o matiz é un pouco distinto, o que expoñía, por exemplo, Ana, pois nas cooperativas agroalimentarias o papel da muller é máis difícil que sea relevante, somos máis tradicionales, no medio rural pois vai máis asociado a cuestións ao mellor culturais, non? Educativas, pero bueno, o traballo que se está facendo pois é precisamente de potenciar o papel das mulleres dentro das propias cooperativas. Evidentemente, como asociación de persoas que estamos o principal capital, digamos, o principal valor que ten unha cooperativa, entendo eu, de calquer tipo, desde logo nas agroalimentarias sí, é o propio socio, non? É dicir, a propia sociedade é o que lle dá a forza á cooperativa, a capacidade de manterse unidos, de ter obxectivos conxuntos e de ter claro que traballamos con finalidade de mellorar a economía de todos e o benestar de todos. E dentro deso, pois, nos temos un pouco a ventaxa, o decía antes, creo que Alba, de que como sociedades que somos democráticas, de cara á muller ten unha certa ventaxa, e sobre todo no medio rural, que é máis complicado, non? Que somos e eleximos os nosos representantes democráticamente. Por tanto, as socias temos a mesma probabilidade ou posibilidade
de presentarnos a unhas eleccións e de ser elexidas para representar pois, nos consellos reitores ou asumir cargos de responsabilidade onde se toman decisións. Non? Evidentemente, non sempre é doado, moitas veces porque nós mesmas, pois, o mellor non damos o paso adiante ou culturalmente consideramos que non estamos formadas para eso. E aí, pois, asociacións de cooperativas, tanto a GACA ou cooperativas agroalimentarias de España, pois teñen, penso eu, un papel moi relevante, non? Porque fomentan moito o asociacionismo feminino. É dicir, o intentar darlle máis visibilidade ao papel da muller, que evidentemente nunha cooperativa agroalimentaria sabemos que sempre tivo participación física no traballo, pero non a representación e non, digamos, a presencia social, non, ou pública, senón que a muller sempre estuvo máis relegada á casa e o home o que figura. Entón, bueno, pois, nos, por exemplo, a nivel de España, pois, hai unha asociación que se denomina ANCAE, que é de mulleres cooperativistas, e, bueno, hai moitas federacións que pertencen a ela. Aquí en Galicia, pois, levamos a vicepresidencia, e en Agaca se tomou a determinación e a decisión, pois, de facer unha asociación aquí a nivel autonómico, non? Tamén Andalucía ten, pero, bueno, somos as únicas dúas comunidades autónomas que temos, nos aquí a denominamos nosas mulleres, e, pois, o que tratamos é de chegar realmente, físicamente, á maioría das cooperativas e intentar, pois, a través de cursos, seminarios, a través da formación e da información, animar as mulleres socias a ser máis visibles, non? A participar nas súas cooperativas, pero non só como traballadoras, sino visibilizalas como directivas, como empresarias, e dicer, que coñezan, ademais, outras posibilidades, como pois iniciativas de outro tipo que hai dentro do medio rural que non son especificamente ao mellor relacionadas coa actividade que teñen, pero que son compatibles con esa actividade e dan unhas posibilidades. Depois, un pouco só comentar que o traballo nunha cooperativa, aparte de que ti eres a túa xefa e, por tanto, tomas decisións tamén na túa propia explotación, si permite de cara á muller unha certa flexibilidade horaria. É dicir, non quere decir con isto que traballamos menos, pero cando tes un traballo con un horario moi rígido, poñamos, por exemplo, pois, dependente nun comercio ou tal, tes que cumplir aquele horario, é máis difícil, digamos, conciliar, é máis difícil compatibilizar ao mellor co cuidado, con outras actividades, non? Mentres que o traballo no sector agroalimentario, aínda que sea un traballo duro moitas veces, pero tamén ten momentos puntuais de máis descanso e ten máis flexibilidade, permite que te adaptes máis ás necesidades que tes e poidas cubrir un pouco eso, non? Non sei se hasta aí moitas gracias, deixamos algo para despois. Moitas gracias. A verdade é que a labor que, e iso temos que agradecerlle tamén a todas as actividades da Rede Eusumo e o esforzo que se está facendo en da propia rede porque sexan as mulleres as que cheguen aos postos de dirección e teñan a formación e teñan a valentía e teñan o empuxe detrás necesario para facelo, algo que é unha labor que leva facendo aquí en Compostela tamén moitos anos Woman Emprende, pois eu creo que é clave para que esas transicións se producen e que esas mulleres podan ser tamén ter esa capacidade para liderar eses proxectos, non? Quedanos por último, como nesta primeira ronda de intervencións, Rosa Gutiérrez, que ven dos Centros Especiais de Emprego de Galicia e que nos expande un pouco máis este concepto da igualdade, non? Porque estamos quizáis moi acostumbradas a falar de igualdade en cuestións de xénero, non? Pero hai outras fronteiras que hai que derribar e unha desas que hai que derribar é a do capacitismo, e os Centros Especiais de Emprego creo que fan un traballo extraordinario amosando as capacidades de todo tipo de persoas, non? Con diversidade funcional. Pois sí, bueno, pois nada, bo día e, bueno, reitero como as miñas compañeras o agradecemento á organización
deste evento. Bueno, sei que teño que mirar a cámara, pero estou convencida de que non vou a mirar. Porque, bueno, eu son unha convencida de que debemos reivindicar, bueno, eu penso que vai un pouco parello a situación das mulleres e a situación da economía social de cando a historia de invisibilidade, non? E que ora, pois, temos avanzado moito, e creo que calquera evento que nos invitan a reivindicar un modelo no que o fin principal non é a maximización do beneficio, ou que, bueno, moito antes de que se falara de Axenda 2030 ou de Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable, como vemos aquí, pois xa se poñía a persoa no centro, xa se poñía o planeta no centro, o sea, a Terra, como decíamos aquí, e xa falábamos de que non se podía deixar a ninguén atrás, non? E a pesar de todo isto, de que xa tiñamos uns valores o suficientemente sólidos para que se nos recoñecese o traballo, pois durante moitísimos anos a economía social pois foi invisible, ni sequera tiñamos conciencia de clase, no? De facer un traballo diferente. E creo que está chegando o noso momento de que nos vexan como referentes do traballo feito, non? E por eso, pues, agradezo sempre que se organicen este tipo de eventos e máis pues, nestas circunstancias tan complicadas, ¿no? Bueno, pues, como decíades, eu represento a CEGASAL, que é a Asociación Galega de Centros Especiais de Emprego de Iniciativa Social, sen ánimo de lucro. Bueno, somos unha das familias da economía social, moitísimo máis modesta, seguramente, que das miñas compañeiras, pero, bueno, hoxe somos 32 centros especiais de emprego e iniciativa social os que formamos parte, máis de 1.500 persoas, 1.500 persoas empregadas. Bueno, eu sempre que falo de nós, bueno, espero non estenderme moito, non? Sempre fago a reflexión e, bueno, Ana creo que coincidiu algunha vez que sempre poño, pois, unha foto de Frida Kahlo, bueno, de xente que, ao mellor, o que os une, pois, é que son xenios ou personas sobresaíntes, e cando ves a foto, non? Pois sempre crees que son referentes, xenios, e seguramente a reflexión está en que esa xente ten en común, ademais, que ten unha discapacidade, non? E que a reflexión un pouco é que non simplifiquemos as persoas, que non vexamos nelas o que non poden facer e vexamos cales son as súas capacidades, porque xente moi limitada, con moitas limitacións, fai sempre grandes cousas. Pensando tamén que no mundo hai 1.000 millóns de persoas con discapacidades, supón un 15% da poboación mundial, e que seguramente todos nos ao longo da nosa vida, pois en algún momento, pois por enfermidades crónicas ou por distintas circunstancias, podemos pasar por momentos de discapacidade temporal ou permanente, non? E non por eso a nosa participación na sociedade se ten que ver limitada. O sea, a igualdade de oportunidades e de trato, bueno, pois a non discriminación das persoas por as súas características, pois é un dereito, non? E non por eso, non por esas circunstancias podes ter unha vida en desigualdade, non? E por eso nacen, digo todo isto porque isto é o sentido dos centros especiais de emprego de iniciativa social, o sea, o que pretende un centro especial de emprego é buscar esta participación social das persoas con discapacidade. Bueno, a mellor maneira de facelo é que poidan, bueno, ter un emprego para desenvolverse dunha maneira normalizada na sociedade. Bueno, non sei, sempre falo con normalidade de centros especiais de emprego, ao final un centro especial de emprego, como decía, eu tamén creo sempre marcar, como lle pasa a Ana, no? Pois un centro especial de emprego non deixa de ser unha empresa, no? Na que convive a viabilidade económica, a participación normalizada no mercado, co compromiso, ca inclusión e ca participación das persoas con discapacidade na sociedade. Bueno, é unha empresa na que polo menos o 70% de persoas ten unha discapacidade superior ao 33%.
Isto en xeral, e nos pois sempre resaltamos que non todos os tipos de centros especiales de emprego son iguais, e que os que non somos que agora lle chamamos de iniciativa social, antes sen ánimo de lucro, e que ten unha definición así un pouco complexa, pero que no fondo é que todos os beneficios que se obteñen se revirten na propia actividade dos centros, no incremento da contratación de persoas con discapacidade e un pouco na mellora continua da competitividade do propio centro. A diferencia de un centro especial de emprego que poida xerar unha empresa ordinaria ou que sea, que bueno, que o mellor que con unha labor loable igualmente, pero que o mellor o fin non é tanto a persoa, sino pois, ao final un pouco a maximización do beneficio estándar. E bueno, comentar tamén que o mellor os centros especiais de emprego pois non parecen o modelo máis inclusivo, non? O sea, se cadra, podo estar de acordo que bueno, o mellor ou o máis inclusivo sería a participación normal na empresa ordinaria, pero tamén hai que contextualizar que cando nacen os centros especiales de emprego hai casi 40 anos, pois a situación das persoas con discapacidade era bastante equiparable á exclusión, non? Bueno, e sobre todo, pois en Galicia, se eras do ámbito rural e se encima o mellor eras muller, pois xa tiñas todo perdido para estar fora o mellor dunha realidade ou unhas posibilidades que non se podían dar. Entonces, bueno, pois os centros especiales de emprego nacen nese contexto, a vez pois tamén se vai avanzando nesa incorporación ao mercado laboral ordinario, pero, bueno, ainda a nosa presencia eu penso que ten bastante sentido a día de hoxe polos empregos xerados e porque, bueno, pois hai distintas circunstancias que fan que pois moitas persoas ainda non podan acceder á empresa ordinaria de forma normalizada. E con todo isto, ademais de que compartir moitas cousas que se dixeron agora da participación da muller pois, nas empresas de economía social, eu quero reivindicar como tamén a miña experiencia persoal neste asunto. Eu levo pois na economía social bueno, alrededor de 10 anos, un pouco máis, e quero reivindicar a elección persoal. Eu traballei en empresa ordinaria, son enxeñeira de formación e caín aquí. E creo que é importante tamén a visibilidade da economía social na universidade, porque para min era grande descoñecida. O sea, era grande descoñecida. Eu a miña, pois eso, o sea, era enxeñera mecánica, pois a mí o camiño estaba máis vinculado á automoción ou a empresas de outro tipo. Pois un día caín aquí e encontrei un pouco o meu camiño, o sea, que agora falase moito de propósito e de motivacións, e máis alá de que estou de acordo con moitas outras cousas, pois é unha elección, sen máis, o sea, ti podes elegir traballar aquí ou traballar noutra parte, non? E penso que eso tamén hai que facelo visible porque é unha forma de facer diferente na que ti podes encaixar mellor, sin máis, sin ter máis elementos engadidos, que axuda tamén, pero simplemente por elección, non por necesidade, non? E, bueno, e con isto acabo esta primeira reflexión. Moitas gracias, Rosa. Tomo a palabra co tema da elección e a necesidade e o de encaixar, porque se hai algo que nos trouxo a crise do COVID foi ter que enfrontar nunha situación de urxencia e extrema necesidade debates que, dende o meu punto de vista, a economía social os tiña resoltos no seu propio ADN, non? Cando falamos de conciliación, cando falamos de coidados, cando falamos das necesidades das persoas, de atender, de non renunciar, é dicir, cantos chamados temos visto de asociacións profesionais nestes últimos meses, casi todas encabezadas por mulleres, dicindo nas actuais circunstancias a elección de moitas mulleres vai a ser ou renunciar á súa vida profesional
ou afrontar a inseguridade dos seus maiores e dos seus cativos, non? Antes que escoller entre a saúde dos teus e a tua vida profesional, que escolles, e no caso das mulleres, sobre todo, porque son elas as que teñen que facer esas escollas, non? Penso que na economía social isto era un pouco máis fácil. Estades de acordo, estades en desacordo? Como vedes este tema de este debate dos coidados, das renuncias e a economía social? En moitas, eu falo das sociedades laborais e podo falar polo coñecemento que tengo de algunhas cooperativas. Falamos de tamaño, a ver, é que non queda outra. Se estás nunha empresa de calquera dos nosos perfis con 20 persoas máis e hai que conciliar, pois hai que conciliar. É que non hai unha persoa, como non hai ninguén arriba que diga, non, aquí non, pois nos estamos abaixo e temos que decidir. Que se ti tes, pois como cando hai unha baixa por unha enfermidade ou unha... Claro, o sea, cando estás falando de empresas de 4.000, pois xa é outro coutro. Nas empresas da economía social de andar neste país, por exemplo, eu entendo que é así, o sea, é que non nos queda outra que conciliar, que facer teletraballo plim plan, a ver, e que se non faz ninguén o vai facer por ti, o que sexa, o recoller, como me ten pasado a mí, pois ir a recoller os nenos da miña compañía, a nena, porque, pois, ala, non, eu aquí o que, o sea, en todo o que ten que ver con coidados, me gustaría facer dúas reflexións, vale? Unha reflexión xeral, que non ten que ver tanto que economía social, senón que a sociedade en sí mesma, que foi, eu son optimista por natureza, entón, suelo verlle a todo unha parte boa. Para min o COVID trouxo cousas boas, e unha das cousas boas que trouxo foi poñer o debate dos coidados encima da mesa de todo o mundo. O sea, non hai ningunha mesa de ningún despacho, nin político, nin empresarial, onde non estean os coidados encima da mesa. E para min eso xa é un éxito, porque levamos anos intentando facelo desde outros ámbitos e non fomos quen, tamén o teño que decir. Entón, ese debate está aí encima da mesa. E eu creo que o debate dentro das empresas de economía social, digamos que está dado, porque xa te tiñamos, porque a corresponsabilidade non se queda no ámbito privado, senón que a corresponsabilidade pública é da empresa. É dicir, é a empresa corresponsable tamén cos coidados das persoas que están na propia empresa. E esa corresponsabilidade que falamos sempre que ten que existir, máis que, o sea, si é certo que a conciliación, pero a conciliación ten que ser corresponsable de homes e mulleres, pero tamén das unidades familiares e neste caso das propias empresas. Entón, somos as empresas as que somos corresponsables dos coidados de pequenos ou de maiores das persoas que formamos a empresa. E eu creo que para min eso é fundamental. E iso tamén o debería asumir a sociedade. Non pode ser que cando falemos de corresponsabilidade, a corresponsabilidade se quede no ámbito privado. O sea, temos que ser conscientes de que si queremos unhas pensións para o futuro, si queremos que os nosos maiores teñan unha, porque nós vamos a chegar a ser maiores tamén algún día, ou esperemos, si queremos ter unha vellez diferente a que se está plantexando ou a que está poñendo en cuestión agora, si queremos que non ter que renunciar, a sociedade en xeral ter que ser corresponsable. E iso eu creo que nas empresas de economía social ese debate xa estaba encima da mesa, porque era o que facíamos e é o que estamos facendo. Entonces, esa capacidade de adaptación ás circunstancias, de tampouco non primar o individualismo, senón de primar o colectivo, axuda moito a que o debate da corresponsabilidade social sexa máis fácil de leválo a cabo. E cando falamos de corresponsabilidade e de coidados, falamos de coidados das persoas, de coidados do medio, de coidados da sociedade en xeral. E iso tamén axuda, decía Rosa antes, a consecución da Xenda 2030 e a outras moitas cuestións que o único que plantexan é poñer as persoas no centro das decisións. Eu creo que hai tamén outra cuestión que axuda, que o feito do arraigo no territorio. As cooperativas, as empresas de economía social, pois digamos que están onde están os seus socios. Os socios non se trasladan a un sitio porque hai unha oferta de emprego, sino que crean o seu propio emprego ali onde viven. E iso, desde logo, a parte de facilitar, de facer máis amable, de facer máis feliz a vida, me parece a min, tamén facilita o tema dos cuidados, axuda a non deshumanizar e a digamos, a facer grandes servicios de atención aos nenos, aos maiores, ás persoas enfermas, sino que a propia comunidade facilita
pois é un pouco a corresponsabilidade tamén, no? O ámbito privado, a empresa e o ámbito social, digamos, no que se desenvolve. Claro, porque preserva, digamos, as redes informais das que todos dependemos para poder facer a nosa vida. Como parte desa rede, o sea, se introduce o que eu ás veces teño que recoller os nenos dos meus compañeiros e eu aos mellor teño que cubrir a un compañeiro que ese día ten a nena enferma, ou eso é así, o sea, todo o mundo temos cuidados ao noso redor e o que non podemos pretender é que que os cuidados rematen masificados e eu aí sí que creo que dá igual que a empresa sexa de 20 ou que sexa de 2000, porque, ou de 200, porque se articulan outras fórmulas de cuidados diferentes, dá igual o tamaño da empresa, é dicir, é certo que as redes informais son máis necesarias nas empresas máis pequenas, porque é o noso día a día, pero nas estruturas máis grandes, pois sí que se buscan ou sí que se generan outro tipo de alternativas, ou polo menos se dá a posibilidade ás persoas que forman parte dela. O que pasa é que eu creo que as alternativas se contemplan se están na cabeza de quen dirixe esa empresa e nese sentido concordo totalmente contigo que o que o problema pasase a primeira liña foi unha cousa fantástica, porque de repente todo o mundo tiña encima da mesa e todo o mundo estaba buscando solucións. Creo que o Banco de Boas Prácticas da Economía Social nese sentido é moi rico e de feito se nota cando antes falabas de facer negocios con señoros ou non facer negocios con señoros, non? É dicir, eu teño unha amiga, moi amiga, que traballa no sector financiero e me dice, bueno, coñecín os fillos de todos os meus compañeiros de traballo, non? E a segunda reflexión que me facía era, xa coñecía os fillos de todas as miñas compañeiras de traballo. Pero de repente te das conta de que os teus compañeiros con o tamén teñen fillos, non? Entonces, por primeira vez os viron, porque estamos moito máis acostumbradas a cubrirnos entre nós, a apoiarnos entre nós. Eu acórdome perfectamente cando me quedei embarazada, por exemplo, como un montón de compañeiras de outros ámbitos do Concello que eu non coñecía, porque o Concello ten oficinas deslocalizadas, entonces non todos nos podemos ver todos os días, me chamaban para explicarme como podía facer, para ofrecerme recursos, para falarme de guarderías, non? E de repente esa rede de solidaridade, non? Que te arroupa nese momento, porque saben que vas precisar cousas que nese momento ti ni siquiera eres consciente, non? Entonces, agora hai moita máis xente consciente do que se precisa nos cuidados. Eso, eu concordo que sí que foi unha boa noticia. Non sei se por aquí queredes comentar algo máis en respecto a iso. Quería despois afondar un poquinho na visión que daba Alba, máis no rural, que sí, que eso é sí. Eu creo, Ana dicía que nos trouxe ventaxa o COVID, según en que sectores e según, porque efectivamente ao mellor esa conciliación de ter os nenos na casa e ter que estar teletraballando foi unha duplicación aínda de máis actividade para as nais, xenéricamente, non? E, bueno, creo que non debe ser así, creo que debemos, e aí quería entrar noutro aspecto que me parece sempre fundamental en calquer cousa que queiremos cambiar na sociedade, que é a educación. Creo que o empezar desde abaixo a educar en igualdade, en corresponsabilidade é fundamental para chegar a cambios sociais, non? Alba facía a reflexión de a ubicación, quizáis o mellor máis no que a mí me atañe como represento hoxe aquí, que é o sector agroalimentario. Efectivamente, as cooperativas agroalimentarias estamos asentadas no territorio. Un pobo que teña unha cooperativa que funcione ben é un pobo que non vai a sufrir despoboación, non vai a quedar esa aldea abandonada, porque toda a economía da comarca está centrada aí, está vertebrada por a cooperativa. Non ten só o beneficio directo dos socios e das socias e dos traballadores directos, ten tamén toda a sociedade, porque onde estamos un socio consumimos, gastamos e creamos unhas sinerxias que fan que o nivel de vida en todos tal. E para iso, e enlazando co tema da educación e da formación, eu, desde logo, a nivel personal, detecto que hoxe en día na xuventude falar do mundo de cooperativas ou do mundo rural é totalmente alleo, é dicir, a ningún te lle preguntas unha aula a un grupo de adolescentes ti que vas a facer no futuro
e desde camareros, mecánicos, profesionais cualificados de cualquier tipo, nin é noma, nin a gandería, nin a agricultura. E cando lle faz a reflexión, te miran como se foras unha persoa que acaba de baixar de Marte, polo menos, non? Entón, esa labor, desde a GACA, por exemplo, das cooperativas, e eu creo que de todo tipo de cooperativas, bueno, nos estamos interesados tamén en facela, non? E facemos a transmisión do coñecemento. Por que? Porque é moi importante esa conciliación e todo isto que estamos falando. Cando ti tes o teu posto de traballo moi preto de onde vives, cando ti tes os recursos e os medios moi propio, sin desplazarte, eso ten moitas ventaxas, porque hai traballos de todo tipo, pero ás veces botas, paganche moi ben, pero botas o tempo no camiño, tes uns horarios desquiciantes e non tes o mellor unha calidade de vida como debes. Coa pandemia, o que estamos notando todos é que é máis agradable estar no medio rural, é máis agradable ter unha casa, é máis agradable e estar en contacto coa natureza. E moitas veces ese recurso o temos, pero o estamos deixando de lado. Non lle sabemos transmitir á nosa xuventude que aí hai unha posibilidad de vida, hai unha posibilidad de actividade laboral e que aprendan un pouquiño a coñecer eso. Evidentemente, hai que dotalo de certos medios, non? Pois, igual sí que notei que, estando no medio rural, a conectividade, pois, me deixaba colgada cada 2x3. Entón, é un atranco, non? Penso que se está traballando nesa vía e que todo isto ten que mellorar certas cousas, non? Pero que, bueno, que si queremos tamén ter ese futuro e iso tal, de algún xeito, a nosa xuventude lle temos que dar a posibilidad de que coñeza ese medio e de que vexa. Por que? Pois porque, en certa medida, o mellor equivocada, é o meu punto de vista, creo que a xuventud vai nun camiño en que, en moitas ocasións, vai ter que ser o seu propio empregador, é dicir, vai a ter que buscar o seu propio posto de traballo e crealo, non? E hai moitas posibilidades dentro do mundo rural e hai moitas posibilidades dentro do mundo agroalimentario. Pois casi me das pé a última pregunta que vos quería facer, que falaba un pouco do futuro e das posibilidades. Na anterior crise económica que tivemos no ano 2008, o sector da economía social era o ámbito no que se seguían creando empresas durante todos os anos de crise, non? Cando se estaban destruindo iniciativas empresariais e postos de traballo noutros ámbitos, na economía social pois se daba un incremento. Entón, a miña pregunta é se pensades que pasará o mismo despois desta crise que nace como sanitaria, pero xa vemos como nos vai afectando ao económico e ao social. Si pensades que a economía social ten máis fácil ou pode afrontar con maior facilidade e salir reforzada como modelo de crecemento económico. Bueno, Unha buena pregunta. eu diría que sí. Digo que sí por tres cuestións. Primeiro, a economía social lévase demostrando non só na crise do ano 2008, sino nas distintas crisis, como unha economía refuxio, vale? Ou das denominadas economías refuxio. É certo que nós, nin siquiera no momento máis expansivo da economía, temos eses grandes picos, eses grandísimos picos. Din que somos acíclicos, é dicir, que sempre mantemos máis ou menos unhas liñas de crecemento parecidas, vale? E eu creo que tamén é porque precisamente intentamos facer unha economía un pouco máis prudente en algunhas cuestións. Intentamos que os investimentos que se existen, a min agradezo a Rosa que falara de que somos empresas rentables, que somos empresas viables e de falar de modelo de negocio, porque moitas veces falamos das persoas, pero somos empresas que funcionamos e que somos rendibles. Tiro justo, pero todos cobramos ao final de mes. Que eso tamén é importante, non? Entón, pero si é certo que os nosos salarios non están desproporcionados, si é certo que as marxes dos salarios entre as persoas de directivas e as persoas operarias son moi reducidas, non son como as das grandes multinacionais. Entonces, eso tamén axuda a que sexamos acíclicos, non? Como di a academia. E despois hai dúas cuestións que nos axudan a poder ser tamén acíclicos, e eu creo que esas son as principais agora mesmo. Por un lado, temos unha gran resiliencia, temos unha gran capacidade de adaptación aos momentos complicados.
primeiro porque toda a empresa forma parte, o sea, todos os traballadores e traballadoras destas empresas formamos parte das decisións e formamos parte das respostas que damos á crise, e iso é importante. Na última crisis, por exemplo, se optaba por reducción de salarios antes de por despedimentos ou por baixa de socios, e iso é moi importante. Volvemos a falar de corresponsabilidade ao final, non? Cas persoas. E despois, porque tamén somos unha oportunidade para aquelas empresas que están pasando un mal momento e que esas empresas se reconvirtan en economía social, o que nós chamamos empresas recuperadas. É certo, e o temos comentado moitas veces con Alba e con outras administracións, que necesitamos facilitar a burocracia e facilitar ese tránsito de empresa ordinaria, digámoslo así, a empresa de economía social. Estamos traballando, eu creo que tanto as entidades de economía social como a administración vamos da man nese aspecto e estamos facendo eses camiños para que sexan moito máis fáciles. Pero que os traballadores e que as traballadoras recuperen a súa propia empresa e se empoderen e se sexan donos da súa propia empresa, fai que esas empresas se manteñan e fai que esas persoas non entren moitas veces no que serían os ciclos de desemprego, subsidio e demais, co cual tamén é bo para a propia economía, para a propia sociedade, que esas persoas xeren o seu propio posto de traballo, como ben decía Loli agora, non? Na outra crisis tuvemos un número importante de empresas recuperadas, non estamos falando de miles, pero estamos falando de que hai un número de empresas que se salvaron con todos os atrancos a nivel burocrático, pero ainda que ainda así se salvaron e conseguiron montar e sobrevivir en sectores incluso complicados. O día do cooperativismo estábamos en Cociñas Vanguarda, que estamos falando dun sector que dependía basicamente da construción, e se salvaron. Hai outra cooperativa tamén na zona da Coruña que se dedica a facer analíticas en cuestións tamén de obras, de obra pública sobre todo, e tamén se salvou. Quero dicir, estamos falando que sendo en sectores complicados, as empresas siguen mantendo. En Compostela están os de reformas, a cooperativa de reformas, teño na punta da lingua agora mesmo, pero que temos os seus toldos colgados por a Seconia, xusto, nova Seconia, que é certo que non é unha empresa recuperada como tal, pero todos os traballadores proveñen do sector da construción en un momento onde a construción estoupou a burbulla e desaparecía, non? Entonces, sí que somos un refuxio nese aspecto e eu creo que vamos a seguir sendo agora. Temos un reto superimportante, ou dous retos superimportantes que son a hostelería e o turismo, que eu creo que son sectores que están sufrindo moito, e a cultura tamén, pero sobre todo a hostelería e turismo, que van a ser sectores que van a necesitar o apoio, van a necesitar moitos apoios, están necesitando moitos apoios, e creo que dentro da economía social tamén poden atopar esa forma de reinventarse, digámoslo así, ou máis que reinventarse, de intentar sobrevivir dentro desta pandemia. Non sei, quero ser optimista, eu tamén pásame como Ana, son bastante optimista por natureza e penso que sí, que toda parte desto de valores da economía social sempre sí que nos vai axudar a esa recuperación, pero bueno, tamén hai que ter en conta que esta crise non é exactamente igual que a outra, non? O sea, aquí aceleráronse moitos procesos, que ten que ver ca digitalización e temas que o mellor, ou polo menos no noso caso, temos aínda algunhas asignaturas pendientes. Entonces, penso que saliremos, como saímos sempre, porque ao final o creer no que faz e defender o que necesitas máis alá de que teñamos que ser rendibles porque sí, pero non xerar unha masa de cartos aí ingente, sino casi sobrevivir, pero neste momento temos moito traballo por facer e retos importantes en canto a innovación, digitalización e cousas para non quedarnos atrás en actividades que no noso caso entendíanse que vai anos as actividades que facían os centros especiais de emprego eran residuais ou moitas veces algúns centros de Cegasal renegaban da súa natureza porque o mellor o que tiñan frente iba a pensar que ese traballo valía menos ou que non era da mesma calidade que unha empresa similar. O meu medo é volver a dar pasos atrás, non temos que ir dando pasos adiante e seguir avanzando en esa innovación, ese proceso de profesionalización que hai tempo que xa
que xa iniciamos, pero bueno, optimista igualmente. Rápido, porque vexo que temos que rematar. Eu penso que o que máis precisábamos era que a sociedade nos vise como nos vemos nós. Este é un reto tamén que quero lanzar tanto a administración como a Ana, porque está no foro de economía social. É unha proposta, un pensamento persoal, non tanto tal. Claro, que a sociedade non ve o que nos vemos, non? Que nos adaptamos, o sea, a ver, que me vas falar a min, que son muller de economía social, do que é emprendemento e innovación. Nos repensamos as nosas empresas todos os días, que non nos queda outra, non? Entón, o que necesitamos é que a sociedade vexa o que nos vemos, non? E que cando alguén va a montar un negocio, un pobo, pense en pois unha comunidade de bens, nunha cooperativa, nunha sociedade, que nos vexan como nos vemos, non? Conciliación, o sea, temos moitas desafíos, pero, bueno, vamos, non nos queda, non temos outra opción. Exacto. Por nós, por nosos povos, non temos outra opción, entón, sairemos adiante, non? Pero a sociedade non acaba de ver eso, non? Educación, digamos, académica desde os primeiros momentos hasta a universidade, eso hai que reforzarlo moitísimo, e tamén visibilización dunha forma máis directa cara á sociedade, ao consumidor, ao traballador. Así máis alegre, o sea, que non somos xente moi divertida, non somos tristes como os capitalistas. No, pero na universidade, por exemplo, comentaba algo agora, na universidade sigue sin existir ninguna formación específica no eido de economía social. En Galicia, en ninguna das 3 universidades, nin siquera unha asignatura en algunha, xa non estamos falando empresariales, económicas, non quero irme a outras materias, pero aí o ano pasado o curso pasado facíamos de alumnado unha pregunta en cuarto de ADE, quen coñecía a economía social, e, bueno, os resultados non pasaban do 30%, 30, 40%, en algunhas fórmulas... Pero nos, por exemplo, que hai uns anos, fomos a captar talento a universidade, o sea, non era necesario que tiveras discapacidade, porque era un programa de becas que tivemos, e a xente non quería vir. Debía pensar que estamos ali facendo pulseras, unha cousa sin ningún valor para o seu desenvolvemento profesional, o sea, increíble, o sea, a mí parece moi increíble. Cando, bueno, a xente que sí que veu, o sea, creo que foi unha experiencia moi satisfactoria, incluso despois quedou e etcétera, pero é curioso. E os modelos de negocio, as empresas que, digamos, que levan o selo, ¿no? de Centro Especial de Emprego, de cooperativa, que son punteiras, innovadoras, rentables, bueno, pues hai que axudar a que se vexa. O que pasa que o que non se coñece non se valora. Exacto, por eso. Pois non haber visibilidade, non? E era un pouco que dicía ao principio na exposición. Eu creo que o valor para situacións como esta que temos as cooperativas en xeral, o traballo social en xeral, é que non priorizamos os nosos soldos, non priorizas o que dixemos desde un principio as persoas. Se hai que reducir os soldos, se reduce. Se os últimos que temos que cobrar somos os socios, somos os últimos que temos que cobrar, pero se que funciona a empresa, e esa capacidade de sacrificio, esa entrega, eso que eres ti mesmo, porque a túa empresa é moi difícil que o topes pois noutro tipo de sociedade económica, non? Ou nunha multinacional. Entón, ti vives a empresa como algo teu e iso permíteche sacrificarte tamén e salir para diante. Dicir, a empresa ten que prevalecer, aínda que económicamente os socios pois nos mantiñamos pasando un pouco máis difícil. É unha cuestión tamén de responsabilidade, é dicir, somos nós mesmas as que resolvemos os nosos problemas. E que cando hai cartos e tal, non te dedicas a repartir beneficios, reinvirtes na túa explotación particular ou na cooperativa. E iso creo que é unha mentalidade a nivel empresarial que non se comparte en todos os ámbitos. Pois en algúns sitios chámanos conservadoras por facer eso, en algúns ámbitos económicos din que somos un pouco conservadoras por facer ese tipo de cuestión, por pretender conservar o traballo e a empresa, non? Pero xa os antigos falaban dun estado que é a áurea mediocritas.
que o que está no medio, vale, non está estupendo, pero tampouco está fatal. Sí. Marchamos entón hoxe con deberes que esperamos poder seguir compartindo con a Universidade con Gumán Emprende e tamén coa Rede Usumo de Alba. Creo que nos toca ir entonces aos centros educativos, Alba, a contar isto que estamos contando aquí, para apelar a que o modelo empresarial se coñeza e sobre todo que tamén se coñeza as mulleres que o lideran. E como hoxe estamos nunha cooperativa, hoxe nos acolle unha cooperativa, a cooperativa da Praza de Abastos, na que tantas mulleres hai, na que tantas mulleres traballan todos os días, pois antes de pasar a parte de entrevistas, vamos a ver un vídeo da cooperativa. Moitísimas grazas a todas por achegarvos ata aquí, por facer posible tamén, pois nestas circunstancias extraordinarias que puidéramos ter este debate. Moitas gracias.